Ola xentiña, hoxe noite de Samaín. Quería falarvos dun conto moi chulo que fala do Samaín, que é para cativos, para nenos pequenos, pero resulta que como nos collémolo na biblioteca e xa non o teño, pero bueno, este de aquí chamase O Noso Samaín e fala, pois iso, da orixe do Samaín, de por que se fai o que se fai, e moita xente ainda pensa agora, 2025, casi 2026, que o Samaín é un invento dos estadounidenses, e non, é unha evolución dunha festa celta. Os celtas pois estiveron por moitos sitios, polo norte, non? Por Irlanda, Escocia e tal, e chegaron aos Estados Unidos pois cando marcharon para ali, moitos escoceses, moitos irlandeses, pero os celtas tamén estiveron na Galiza, igual que os romanos, e fixeron moitas cousas, moitos castros temos celtas, e tamén temos pontes romanas e tal, e deixaron aquí pois certas tradicións, e aquí seguimos festexando o Samaín. É unha forma de festexar ese cambio de estación, que ahora xa sí que sí, as noites son moitísimo máis longas, fai máis frío, non? Tamén había crenzas así máis espirituais de que esta noite o que separaba o mundo dos vivos dos mortos pois estaba como máis achegado. Había crenzas como que esta noite era mellor non abrir a porta a ninguén, porque abrías a porta e había unha fada, pois ibas ter un ano de boa sorte, pero se abrías a porta e era un trasno, ibas ter un ano de desdicha e desgraza. Tamén pode ser que de repente pase a Santa Compaña, que tamén é outra cousa que podemos falar outro día, porque é unha desas cousas que a mí me flipa o da Santa Compaña, me parece super guai. Pero hai unha cousa que eu non lle escoitei a tanta xente, que agora que estamos xa casi rematando a tempada das castañas, cada vez que chascamos a cáscara dunha castaña, estas acabo de recoller, as lavei para facer un magosto, cada vez que facemos este tipo de corte na castaña para que non explote, liberamos a unha alma do purgatorio. E despois o tema do lume. Se pensa que as almas das nosas familiares que veñen a visitarnos nesta noite pois teñen moito frío por cruzar esa barreira, porque veñen do alén. Había a tradición de esperar o carón do lume. Claro, isto agora é moi difícil, non? Porque non moita xente ten chimenea na casa ou ten cocina vella. Chulísima, me encanta. As cociñas vellas. Pero antes sí que, pois moita xente tiña a típica lareira toda a vida. Entón, pois era unha noite na que a familia se reunía aí ao carón do lume, facía frío, asábanse unhas castañas e todas esas cousas. Tamén se facía o de vaciar, pois, nabos e demais, bueno, pois en cada sitio se lle chama dunha forma. É un conto que está moi chuli, e, bueno, pois o de facer un magosto na casa esta noite, pois ten todo o sentido do mundo. É o que vamos a facernos esta noite, o carón do lume, comer unhas castañas e lembrar a xente que non está, pois xa estaría. Chao!